A frota xa pode volver capturar anchoa na zona oeste das augas galegas. O Ministerio de Agricultura abre a pesqueira cunha cota de 1.632 toneladas e incorpora por primeira vez un límite específico para as capturas accesorias. A campaña de anchoa na zona 9A, correspondente á costa oeste de Galicia, queda aberta dende este 1 de xullo e ata o 30 de xuño do vindeiro ano. España contará cunha cota de 1.632 toneladas, das que poderán beneficiarse os buques de cerco, así como a frota de xeito, racú e biobardeira. Como principal novidade, establecese un límite de 25 toneladas para as capturas da anchoa desta última frota, unha medida que busca evitar problemas cando a especie aparece durante a pesca de sardiña. Vémolo ben, é desde aquí, non é para o Golfo de Cádiz, sino que é para aquí, desde o río Miño hasta o Bidasoa, hasta Francia, é para aquí, para esta zona. É normal, non é normal que se estea collendo como colleron aquí abaixo contra as CIES estes días, unhas pouquiñas anchoas, ou as tes que tirar ao mar, que non é o que marca a lei, que as tes que traer como descartes para a terra, vamos ao caso, pero xa para non armar en líos, porque depois chegas a terra con elas, as pousas aí, non hai quen se faga cargo delas, porque están apuntadas como descartes, se as decomisan, sí que as levan, pero de outra maneira non. Bueno, unha enliada. Polo menos que se poidan pescar, cando os ven, pois 1.000 kilos ou 1.000 kilos, é unha axuda mentre non hai outra especie. Os armadores consideran que a medida contribuirá a reducir os descartes e permitirá aproveitar mellor a presenza da anchoa durante outras pesqueiras, especialmente a da sardiña. Todo que sea darnos unha pouca de cuota e non pechar os caladeiros de ningunha especie é positivo para a flota. Non se deben de cerrar os caladeiros, non se deben, nunca. Hai que ir disminuindo cando se van acabando as cuotas que vamos gastando, hai que ir rebaixando o tope diario. Ao rebaixar un pouquinho o tope diario, nós aguantamos máis dos barcos hasta que veñan novas especies. O sector tamén insiste en que a situación da anchoa nas costas galegas é distinta do Golfo de Cádiz e reclama unha xestión diferenciada que permita adaptar as costas á realidade do recurso. Hai que ir incrementando a cuota da zona 9A, diferenciar o Golfo de Cádiz de aquí, desta zona, hai que diferenciar, que xa tuvemos que diferenciar ao principio, que é como tiñan que facer, incrementarnos a cuota, porque xa se veu o ano pasado, este ano, hubo moita anchoa aquí, e a anchoa de aquí non ten que ver ca do Golfo de Cádiz. Iso é o que hai que facer. Outra das demandas dos armadores pasa por flexibilizar a asignación das cotas cando a abundancia do peixe é maior, para evitar que parte do recurso quede sen aproveitar. Este ano que hubo moitísimo, hubo moito peixe, e quedou moito sin pescar por non ternos a cuota no momento que nos facía falta, que é cando estaban os peixes, que sería tamén moi positivo, que nos incrementaran a cuota no momento que aparecen os peixes, para poder pescar. E depois, cando vayan a menos, volvemos ao mismo. Hai que ir rebaixando. E será a forma de aguantar a frota ben. Os representantes da frota tamén apostan por manter unha bolsa común para determinadas cotas, ao considerar que favorece un reparto máis equilibrado entre os barcos. Debe de quedar nunha bolsa común tamén, deben de volver ao mismo que tiñamos antes, é máis positivo para todos, que o quere o 90% da flota, que o quere, porque o pideu este ano, antes de empezar, hubo moita discusión sobre eso, e pide que as anchoas queden nunha bolsa común para todos. A apertura da campaña supón un novo balón de oxígeno para a frota do Cantábrico e Noroeste, mentres o sector segue reclamando unha xestión máis flexible das costas para adaptarse á presenza real da anchoa nos caladoiros galegos.